Levan a panadería no sangue. Os irmáns Silva Arcos están afeitos desde pequeniños a xogar entre fariñas. E do xogo veulles o oficio con épocas de moita trasfega. A Semana Santa é unha, co ir e vir dos agasallos de madriñas e padriños cun doce típico das datas no Salnés, pouco coñecido fora agás na Ferrolterra. O bolo de ovos, cunha peculiaridade, a de levar os ovos por riba con cáscara. Levantas os panadeiros ás 2 da mañán, estamos continuo, é un continuo seguido. Isto é un sinvivir, prácticamente. E que facemos? Aproximadamente empezamos ao mellor con 50 kilos e vamos así hasta 100 kilos diarios. Normalmente fanse desde un huevo hasta o máximo que foron sobre 56 huevos nun bolo. Estamos falando de 120 kilos de masa todos os días, a ver, en Semana Santa. Unos 200 ou 300 clientes todos os días. Ademais dos ovos da cuberta, este pan doce, redondo, de rafa densa e profundo arrecendo, faise con fariña, fermento, manteca e azucre. Ten unha orixe incerta, aínda que os seus ingredientes humildes poden falarnos de séculos de historia. Dis que enraizada na cociña dos conventos medievais da veciña Portugal, dos que máis tarde pasarían aos fogóns domésticos. Podería ser, porque xa digo, nós se retomámosle, empezou a coincidir que lo falamos cos vellos de antes, e isto retomábase que xa viña antiguamente, coas cestas, cos ovos para a panadería, para poder amasar, para facer o bolo de Pascua. E non sabemos se descende de Portugal, onde ven, pero bueno, isto xa hai moitísimos anos que xa existía esa tradición. Mentres a receita do bolo segue inmutable, si mudaron os costumes, porque de vello os padriños agasallaban o bolo á familia do afillado ata que casaba. Agora manteñen a doce tradición coa súa descendencia ou coa propia. Antigamente, cando era o último ano de casarse, levaban a cousa máis grande, levaban un bolo de huevos o máis grande que se pudera facer. Que cambiou? Pois agora que empezamos, do minuto cero, é dicir, con un rapaz que cumpla un ano, empezas a facer un bolo de un huevo. O que cumpla 2 anos, e así, sucesivamente. A detalle de netos e para todo eso, de huevos se fan cantidad deles, a 2 euros, máis ou menos. E valo subindo, bueno, pode terminar, por exemplo, de 6 huevos, pois pode terminar en 6 ou 7 euros. Un huevo metémoslle sobre 150 gramos e vamos ir progresivamente. O de unha docena leva sobre 1,5 kg de masa. Por qué? Porque senón caen os huevos, ten que ser consistente. A publicidade, as redes sociais, a dispersión da veciñanza polo mundo adiante e o boca a orella están a popularizar a larpeirada por toda Galicia. Veñen xente de todos os lados a buscarlos. É máis como se vai de boca en boca, sabes? Entonces, a cousa vai a máis sempre. De Coruña, da parte de Padrón, e da parte de moitos lados, que, vamos, que non conocían, de feito. Hacia Pontevedra, para arriba. E na provincia de Pontevedra funciona moito isto. De vello, a estes fornos acudían os parroquianos cos ovos, tantos como o tamaño dos diferentes bolos que querían cocer. Actualmente, a Asociación Cultural de Veciños que preside un dos irmáns Silva recuperou vai para 34 anos a antiga Romaría de San Gregorio e con ela o bolo de ovos para ofrecerlle ao santo, que desde 1999 ten un récord Guinness. Empezouse cun bolo daquela, o que decimos, dunhas dimensións máis ou menos pequena, como se daba antiguamente nas casas, e empezamos con ese bon e cada ano máis grande. Mira, por que non facemos para o ano máis grande? E para o seguinte ano, mira, aumentámoslo un pouco máis, hasta chegar, que xa digo, no 99 entramos no Guinness. Ten 5 metros de largo e 2,20 de ancho. Esos 6.000 ovos. A maior parte deles son donados polos veciños, zonas daqui así como van os repartos de Portas, de Ballón, de Romai, a xente siga a tradición e xa nos está mandando unha semana antes os ovos para o bolo. E depois hai o grupo de mulleres de nós dos que traballamos en San Gregorio e dedícanse tamén eses últimos días, os 4 ou 5 últimos días, a recollelo polas casas. Antigamente, os ovos tiñan o significado da fecundidade no ciclo da vida que recomeza na primavera. Entroncada con ancestrais crenzas, a tradición de Pascua manda que o bolo teña tantos ovos como anos teñan afillados ou afilladas.